Ola, son Samuel Grela, de Terceiro B, e neste pequeno vídeo vou vos falar un pouco do libro O Lobisome de Candián. E tamén vos vou falar algo sobre a autora deste libro, Paula Carballeira. A autora deste libro chamase Paula Carballeira. Paula naceu en Fene o 7 de setembro de 1972. Actualmente ten 50 anos. Esta escritora reside en Santiago de Compostela, dende 1989, onde estudou Filoloxía Hispánica. Paula, a parte de escritora, tamén é actriz. Escribiu 25 libros. A parte, tamén participou na publicación de 5 obras colectivas. O xénero do que máis exemplares publicou é o xénero da narrativa infantil e juvenil. Paula publicou o seu primeiro libro, A Percura, en 1990. É o seu último, até o día de hoxe, O Refugallo, en 2013. Paula gañou 2 premios. O Premio Manuel María de Literatura Dramática Infantil en 2006 e en 2011. O libro O Lobisome de Candián fala dun asesinato dunha rapaza producido unha noite cando ela estaba de festa. Este asesinato deu lugar cando a rapaza marchou ao monte cun rapaz. A rapaza chamábase Elvira. Ao día seguinte, Elvira apareceu morta no monte, e comesta polos lobos. Na aldea de Candeán, onde vivía a rapaza, unha señora maior dicíalle aos policías que quen matou a rapaza foi un lobisome. Ninguén a cría, só un policía chamado Manuel. Quen mataría a Elvira? Non vos lo digo, que senón desvalo-vos o final da historia. A verdade é que este libro gustoume moito. Cando empecé a ler, enganchoume rápido, e li nun pouco tempo. Recoméndovolo. Despídome con esta imaxe que, por desgracia, reflexa a realidade. Adeus.